Os amantes dos videoxogos, do cosplay, do cómic, dos xogos de mesa e da cultura friki en xeral teñen os días 26 e 27 de agosto unha cita en Pontevedra. Volve o Lérez Up. A este salón, a verdade, que veñen públicos totalmente pois como diferentes, non? Xente que lle gusta os videoxogos, xente que é máis centrada no cosplay, xente que prefire os xogos de mesa, xente adulta, xente xove, entón creemos que temos unha programación no que se ves vas a poder facer algo sí ou sí. De actividades libres ata torneos programados. Nesta segunda edición, a asociación organizadora Gaming Troop repite as actividades que colleitaron máis éxitos, os torneos de Smash Bros, de League of Legends e de Valorant. Tamén os espazos dedicados ao cosplay como concurso. En canto ás novidades, a programación inclúe varios obradoiros. Entretenimento máis didáctico. Centrándonos tamén nas actividades máis infantís para aqueles padres pais e nais que veñen o recinto con pois nenos pequenos e tal. Hai unha zona de talleres que é totalmente nova, con talleres para actividades pois iso, infantís, de ilustración, de pintar e tal. De cómics. Este ano manteránse tamén as zonas de consolas e ordenadores para xogo libre ou o espazo indie, onde se presentarán 9 videoxogos creados por estudos independentes. Presentamos unha programación moito máis completa, tamén a zona indie. Este ano triplicamos en xogos, veñen estudos independentes, incluso de estudantes, de másters que fixeron esos xogos. Xogos como traballo de fin de grado, sí. E queren presentarlos ao mundo. Sí, sí. Aquí damoslles un pequeno oco tamén onde mostrarse e darse a coñecer. En canto aos expositores, este ano tamén medran, participarán 60, tanto comerciais como de artistas que aproveitarán para dar a coñecer a súa obra, unha cifra que duplica do ano pasado. A miña función como alcalde é que Pontevedra teña dinamismo en todos os aspectos da vida actual, no turismo, na actividade económica, nas novas tecnoloxías, exactamente en todo. E obviamente agradecervos, porque se non contamos con persoas como a vos ou entidades que se dedican a aportar cousas á cidade, pois nos teríamoslo bastante máis difícil, non? O ano pasado, Lérez Up congregou no recinto feiral a máis de 3.500 persoas.